posible para que poida servir para a atención temprana e máis para os tempraneros, é dicir, que facer ali a conciliación da vida familiar e laboral, porque hasta a actualidade na ludoteca que había, a verdade que era unha condición penosísima. Estábamos utilizando moito o centro de, bueno, o colexio, máis o polideportivo para tamén facer ese tipo de actividades. Está claro que o Centro de Salud, se non hai novedade, entre maio e xuño, que foi o que pediron as empresas, porque polo inverno non se podía facer movimento de terras e chovía, entón non era viable poder facelo. Estamos en contacto xa coa Consellería para que poida, Laura, dillo xerente que esta idea, para que o traslade aos Sergas e que vayan poñendo xa unha data para a inauguración e para trasladar xa as cousas. Vamos a ver, a mesma empresa que está facendo os aparcamentos o parking díxome que ao final de abril estaría, pero por se acaso mellor en xuño, para deixar un marxe. Vai facendo a xestión o día que poida xunta inaugurarlo. E non podemos dispoñer do se chaman do protocolo da xunta nin da súa axenda, terá que poñer o día máis o propio conselleiro. O fundamental agora con respecto a daros esta información é con respecto á inauguración do Pazo da Cultura. Nos o Pazo da Cultura o que nos falta é ao deste ano, que xa sabedes que hemos conseguido máis de 200.000 euros para amueblalo por parte da Xunta de Galicia. Falta amueblalo, temos a partida deste ano, están traballando nelo. Tamén vamos a condicionar, xa que estamos neso, para condicionar o que é o parking, vamos a facer un contrato menor para facer o parking, porque non está moi boas condicións pola parte de baixo. E, en principio, o que si non vamos poder, porque supoño que sabedes que estamos utilizando o que é o auditorio ou o salón de actos do Pazo, estamos utilizando para as actividades deportivas, o gimnasio, por certo, está moi contenta a xente, que ten moi boas vistas, pero, bueno, non va a poder ser, xa están pedindo de continuar ali, pero o gimnasio no polideportivo, sabedes que estáse ampliando e van ter por seu sitio. Estamos facendo actividades, claro, mentre estamos amañando o polideportivo non podemos inaugurar o Pazo. Tan pronto como teñamos rematado o que é o polideportivo, xa empezaron as obras, e poderemos inaugurar o Pazo, pero se non vamos a, por moi rematado que este e por moito que temos aparcamentos, non vamos a poder inaugurarlo porque sería unha... non teríamos outro sitio onde poñer as actividades deportivas e máis o gimnasio. Por tanto, que os saibades que ese é o motivo porque tínhamos pensado inaugurarlo tamén ao mesmo tempo que o Centro de Saúde, pero vamos a ter que esperar a que este o gimnasio, o polideportivo, que como sabedes hai 1.000.000, casi 500.000 euros de inversión, de que este rematado para poder inaugurar tamén o Pazo da Cultura. Primeiro inauguraremos o polideportivo e se saquen dali as actividades, podemos levar para ali os aparatos de gimnasio, e, bueno, volvamos outra vez para o mesmo sitio, e a compra de novos aparatos que tamén nos temos no presuposto que poidan regresar ao sitio habitual. Este é o informe que teña que facerles. A aprobación se procede da proposta de rectificación do erro material no detalle de gastos como no anexo de investimento do orzamento municipal do exercicio 2026. Creo que é nunha partida onde estaba o arranxo do patio do colegio, interventor é eso, non? Que non sei por que razón se puxo nunha partida que non era. Sí, bueno, sí, al trasladarlo a la aprobación se... Necesita una aprobación. Sí, porque no necesita ninguna exposición al público ni nada, simplemente es aprobarlo. Aprobación se procede de este asunto que é cambiar o de sitio de capítulo, ¿no? Es un error en un número. Es un número. Es un error en un número. Lo veis aquí, es la partida. Se confundieron, en vez de poner 342, o sea, pusieron 342 y es 323. Bien. Aprobas, hai alguén que este en contra? Hai alguén que se absteña?
Pois veña, aprobámoslo todos, unanimidade. A aprobación se procede da proposta de rectificación do inventario municipal. Entendo que estos son, se non recordo mal, era ali a Plaza do Gado, non? Sí, es rectificar el inventario municipal para incorporar esta ficha de la Plaza do Adro. Nada máis. Ficha, sí. Alguén ten algo que decir? Abstencións? Nada. A todos a favor. A aprobación se procede da moción do BNG de condena da agresión militar contra o Irán e de defensa de paz e do dereito internacional. Ten a palabra Blandino. A escalada militarista e belicista desencadeada polos Estados Unidos e os seus aliados están a levar ao mundo a unha crise de consecuencias imprevisibles. O ataque militar perpetrado polos Estados Unidos e Israel contra o Irán pon en risco a vida da poboación civil, ameaza a estabilidade de todo o Oriente cun perigo inminente de guerra aberta e abre as portas a unha nova crise enerxética mundial que pagarán as clases populares e que afectará o conxunto da economía. Nos últimos días, a ofensiva militar xa provocou centos de víctimas e unha forte escalada do conflito na rexión. Esta agresión injustificada supón unha nova e gravísima vulneración da soberanía dos povos, do dereito internacional e da Carta das Nacións Unidas. Pretende legitimar a lei dos máis fortes e dinamita calquera posibilidade de diálogo e de solución negociada dos conflitos. A historia repítese, os mesmos que nos venderon a guerra do Irak coas falsas armas de destrucción masiva son os que agora inventan novas ameazas para justificar os seus bombardeos. Esta agresión militar non é un feito illado, senón que se enmarca nun patrón de actuación reiterado das grandes potencias militares e das súas alianzas. As intervencións armadas e os bombardeos preventivos convertéronse nun instrumento habitual da política internacional, con graves consecuencias para a estabilidade global e para o respeto do dereito internacional. A estrategia de guerra permanente A estrategia de guerra permanente busca o control dos recursos estratégicos e a imposición de intereses xeopolíticos pola forza, desprazando a soberanía das nacións e o dereito dos povos a decidir libremente o seu propio destino. A sociedade galega está maioritariamente comprometida coa paz, co multilateralismo, coa legalidade internacional e coa soberanía dos povos. O povo galego é contrario á escalada armamentística e aboga pola resolución das controversias e dos conflitos a través do diálogo, da diplomacia e da negociación política. É por todo o exposto con anterioridade, polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete debate e a aprobación polo pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos: manifestar a condena á agresión militar contra Irán, contraria ao dereito internacional e á Carta das Nacións Unidas; facer un chamamento á comunidade internacional e de xeito especial á Unión Europea, ao Estado Español e á Xunta de Galiza para que adopten medidas concretas dirixidas a frear a escalada bélica e garantir o respeto ao dereito dos povos e a exercer a súa soberanía sen inxerencias externas e a promover a recuperación das vías de diálogo e a solución pacífica das controversias; rexeitar as ameazas de Trump e demandar ao goberno español que poña fin de maneira definitiva da presencia militar norteamericana no territorio español; oporse ao envío por parte do goberno español de medios e material de guerra na zona de conflito. Eu digo que me parece moi ben que vostede recorda a guerra de Irak de fai 20, máis de 20 anos, ou se a guerra civil, ou os mortos de ETA, toda esta historia que se utiliza na política nacional. Eu non é función do Concello de Begondo, pero bueno, cada un pode falar, estimar o que estime o que considere oportuno. Home, cando presenta unha moción, fala da sociedade galega e do povo galego. Home, eu suxeriría que falara do povo de Begondo, se é posible, máis a sociedade galega e a sociedade de Begondo, en vez de que sea, se o quere facer, propio daqui do Concello. E algún respecto ao tema do Estado español da OTAN, de se está na OTAN ou non, pois mire vostede, eu creo que ten representación o bloque en Madrid,
bueno, pues en vez de apoyar o goberno, si está apoyando constantemente, que o diga, que vota ali, que, bueno, que propoña ali que salga da OTAN e a ver que resultado ten. Eu aconsellaría, igual que vou aconsellar a nosotros, que fagan as mocións con respecto ao Concello de Begondo, pero vostede ten todo o dereito do mundo a presentarla en representación do seu partido político e a facer o que lle din que ten que facer, que cousa súa. Nós vamos a apoiarnos, non nos parece razonable, porque, como comprenderá, estamos en contra de todas as guerras, en todas. Tamén en contra de que maltraten as mulleres e as LGTBIs, eses países que se defenden, aos que están maltratando, parece ser, que invade Estados Unidos, tanto en Irán como en Gaza, por aí adiante, pois evidentemente as mulleres non teñen os dereitos. Pero bueno, non nos vamos a meter se ten razón ou non ten razón. En contra, os homens. Bueno, é igual. De calquera forma, todo o mundo ten dereito a defender o que considere oportuno. Nós estamos en contra da guerra totalmente. Estamos en contra de que maltraten as mulleres e os homens e os colectivos LGTBI. Ahora, como comprenderá, o que faga un país como é Estados Unidos, de que se nós temos que salir da OTAN ou non, que cando entramos creo que foi por un referéndum, bueno, pois o grupo político que defende vostede, en vez de ser aquí no Concello, que o presente en Madrid, e se o goberno do Estado está de acordo, que saque un referéndum, e pois cada un que vote o que estime oportuno. Agora, o Concello de Begondo manifestarse a favor ou contra dos LGTBI, ou digo, do maltrato ás mulleres en Irán ou en Gaza, ou contra a guerra, de que os maten ou que os maten eles ou que os maten os Estados Unidos, non creo que sea función nosa, pero ten todo o dereito a presentalo, por lo tanto, nos opinamos, vostede presenta e nos pois opinaremos. Quere dicir algo? Está ben que volvo aos argumentos de sempre. ETA fai 15 anos que desapareceu. Tamén se ten algunha cuestión que dicir de ETA respecto ao bloque nacionalista galego, eu o único que podo dicir é que acudo aos tribunais, o que ten que facer, se ten algún interés. Despois, contra o da guerra de Irak, non lle interesa, en absoluto, que se nombre, pero bueno, a realidade de todos os atentados de Madrid aquí, gracias á participación que se fixo ali. Logo está nombrando vostede que se matan as mulleres, que se matan os gays, facendo pinkwashing, que se matan a non sei quen, que se matan a non sei cuánto. Eu estou con eso totalmente de acordo. Eu non estou apoiando o régimen de Irán, pero tampouco estou apoiando Arabia Saudí, que van a facer ali un mundial, e matan gays, e matan mulleres, e as mulleres non podían conducir hasta fai pouco, cando en Irán as mulleres xa conducían antes que as españolas, siguen conducindo. Pero tamén hai que saber un pouco o que pasa ali. E ao mellor os movimentos feministas teñen que empezar a loitar desde ali. Tamén ten que saber que en Irán están os maiores movimentos feministas daquela zona. Tamén ten que saber que en Irán o 90% das mulleres están alfabetizadas, cando en outra zona non pasa. É dicir, están pasando mal, están pasando moi mal. E es por facer pinkwashing, é dicir, usar vostede unha arma de maneira vil, ademais, porque fan pinkwashing utilizando órdenes que hai desde a colonización británica que non se modificaron. Foron os británicos que arañaron esas leyes e que siguen sin modificar, tanto en Palestina como nos outros países que foron colonias británicas. Así que usted pode decirlo. Que se vai contra os dereitos humanos non quere dicir que teñamos os gays que ir en contra de ou a favor de Trump, porque Trump matou tamén a 120 nenas, non sei se sabe, en Irán, a 120. Son mulleres tamén, Son mulleres. Non, teñen unhas cousas, Despois ten vostede unha manía aquí moi importante cando trago estas mocións. Estas mocións non iban a vir aquí. Foron a Asamblea Local e decidiu que iban a vir. Iban a vir unha sobre os centros sociais e outras sobre o patrimonio. E decidiu no último momento cambiar. Eu. A Asamblea Local. Decidir. A Bloc.
a do Bloque, porque o Bloque é libre de decidir. Se a ustedes non me gustan, a mí non me importa que me guste. É dicir, incluso poden salir a tomar un café e despois vengan a votar, que eu non teño problema en falar contra as paredes. Non teño ningún problema. Pero vou a seguir traendo. Está pleno tras pleno, non me conozco nada. Despois di, non te importa o Concello de Abegondo. Mais. Sí, pero non volva a repetirse sobre o mesmo. Bueno, despois di, non importa no Concello de Abegondo. Non importa o Concello de Abegondo que nombra o Concello de Abegondo. O Concello de Abegondo é a sociedade galega, non é unha illa no medio do mar, nin hai a independencia do Concello de Abegondo. Se quere declarámola. Pues se cabría conmigo, que eu estou dando, me parece. Eu estou contestando. Vale, algo máis? De momento nada máis. Vamos a ver, mire usted. Eu cando lle digo, o do galego, na moción, se quere defender a todo o povo galego aquí en Abegondo, digo que se presenta a Abegondo, o que podía facer era o povo de Abegondo ou a sociedade de Abegondo. Pero vostede ten dereito a presentar aquí o que lle dicen que ten que presentar. Por suposto que ten todo o dereito do mundo. E con respecto ao demais, mire, eu non vou falar da historia, porque hemos escoitado estes días distintas historias con respecto aos españoles que anduveron en México, dun lado máis do outro. Por lo tanto, mire vostede, non é unha lección de historia, mire, eu tamén as conozo, a ver se nos entendemos. E se vostede cree que tratan ben as mulleres en Irán, é un problema seu. Estou dicindo, dixo que as mulleres de Irán estaban alfabetizadas, que podían conducir antes que aquí. Bueno, non sei por que dice. Bueno, a ver, Blandino, vamos a ver, mire, mira, ten vostede o dereito, e máis o Bloque, a defender as ayatolás, a defender a Irán, a defender a Gaza, e a defender a Venezuela. Por favor, ten todo o dereito do mundo a defender, por favor, ten todo o dereito a defender a Irán, a Venezuela, a Gaza e quen queira, como se quera Corea do Norte. Me dá igual. Estou dicindo que nós consideramos que ese tipo de manifestacións aquí no Concello, se manda o seu partido, eu non traio ninguna moción de ningún partido político, de ningún bloque, o PSOE tampouco está, perdón, do PP. Ustedes traenas, nos aceptamos que é preceptivo legalmente, escoitámolo, pero como comprenderá, non pretenderá que vai a dar a razón. Vostede pode defender o que estime oportuno e nós temos a nosa maneira de pensar. Nós estamos en contra da guerra, estamos en contra das dictaduras, máis as dictaduras de Irán, a dictadura de Venezuela, máis a dictadura da Corea do Norte. E máis estamos en contra de que maltraten as mulleres e máis os colectivos que non son machos. Iso estámoslo. Machos. Digo, os colectivos que... Vamos a deixarlo. Encontrarlos distintos ou... Bueno, igual, mal expresado. Igual. Colectivos distintos, o que era o clásico de machos máis hembras. Os colectivos distintos. Bueno, colectivo LGTBI, non diga? Eu non sei o que serás ti. Cada un é o que é, que queres que se diga. Todos. Pero non é fixo respecto a ti, Eu falei, ao mellor non me expresei correctamente. Fora de distinto do que macho é para o colectivo LGTBI. Eu non ando mencionando a nadie. Por tanto, cada un que se exprese como considere oportuno. E vamos a deixalo que... E que cada un... Se non está claro. Digo eu. Bueno, de calquera forma... Perdón. De calquera forma... de que nós estamos en contra da guerra, estamos en contra do maltrato ás mulleres, mas aos distintos colectivos, chamalle como queira, evidentemente, pois estamos en contra. Agora, desta moción, se quere vostede que saíamos da OTAN, mas todos que con aquí, pois dígallo ao seu partido que o reclame en Madrid, e se fan caso, habrá un referéndum, votaremos todos os españoles. Para esta moción, votos a favor, votos abstencións, votos en contra. Seguimos. Avanzar en igualdade real e efectivamente o fortalecemento do machismo.
O 8 de marzo de 2016 data na que o feminismo sae a rúas a homenaxe ás loitas das mulleres que nos antecederon e a reivindicación dunha vida en igualdade, especialmente no ámbito económico, laboral. Desde o Grupo Municipal de Benegar queremos insistir na necesidade de responder a un presente de fortalecemento do machismo e avance dos totalitarismos con máis feminismo. O mundo vive unha ofensiva de ameaza a dereitos elementais, sexuais e reproductivos ou a posta en cuestión da violencia machista. Ao mesmo tempo, atopámonos nun momento no que a situación das mulleres galegas fronte ao relato imperante da igualdade conseguida está marcada por unha enorme desigualdade en moitos ámbitos, entre os que compre remarcar o socioeconómico e o laboral. Constatamos a ineficiencia das políticas públicas e as consecuencias das concatenacións das crises que vivimos nos últimos 3 lustros, tanto en termos de condicións da clase traballadora como na crise dos servicios públicos, cuxas consecuencias recaen de forma intensa e maioritaria nas mulleres. Ademais, no ámbito dos municipios galegos, compre sinalar que a falta de compromiso da Xunta de Galiza e do Goberno do Estado repercute negativamente no sostenimento dos servicios amplamente feminizados como o servicio de axuda no fogar. Da mesma maneira, vemos as consecuencias negativas do avance privatizador dos servizos públicos. E tamén nos servizos especialmente dedicados á igualdade como son os CIN móviles e os centros de crisis 24 horas para vítimas de violencia sexual. Así as cousas, no ámbito sociolaboral vemos tímidos avances nos indicadores que son en realidade un espellismo. Este é o caso, por exemplo, da leve reducción da fenda salarial que en realidade explícase polo empeoramento das condicións laborais dos homes, non pola mellora da situación das mulleres. A realidade é que, ollando o período do 2009 ao presente, ou tramos máis recentes, a situación laboral das galegas segue a ser desfavorable, en especial no que atinxe aos principais sectores de ocupación, as condicións de traballo e de remuneración, aínda que algúns dos indicadores obsérvanse unha lixeira mellora. Aínda que habería moitos exemplos por debullar, compre ter en conta a interseccionalidade e como esta situación se agrava se temos en conta factores como a migración, a monoparentalidade ou a mocidade. É necesario sinalar enormes desigualdades que reflicte o ámbito das pensións e a consolidación da feminización da pobreza. É que esta situación global de desigualdade ten unha expresión especificamente agravada no rural galego, con peores indicadores económicos e falta de servicios públicos e políticas específicas. Ante a complexidade desta situación é necesario incrementar os nosos esforzos, impulsar novas ferramentas políticas e institucionais para avanzar sen conformarse con que a desigualdade permaneza e os dereitos legitimados non sexan executados. É por todo o exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate a aprobación polo pleno deste Concello desta moción propondo as seguintes medidas. Pero, sí. Vostede, polo que di vostede foi mestre, verdad? Ou é mestre? Cando os seus alumnos falaban, estaba explicando tamén os deixaba... Pero vostede dixo un proxecto para o café. Sí, claro, pero eu podería facer a miña intervención se me interrumpan, non? Era un punto para o café, para a interventora. Non teño ganas de tomar un café con vostede. Eu non dixo. Díxeme que ia ir a tomar un café. Tomando un café, estou falando de interventora. Pero dixenllo para non interrumpirme se fala. Despois volve e vota se quere. A Corporación Municipal do Concello de Gondor reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás movilizacións e reivindicación do feminismo galego organizado o pasado 8 de marzo de 2016. 2. Reclamar á Xunta de Galiza a promoción dun acordo de país para a creación dun Instituto Galego das Mulleres como un organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política para dar fin ao Instituto
contará con personalidade xurídica propia, orzamento propio, autonomía de xestión e plena capacidade de obrar para o exercicio das súas funcións e terá como objetivo a promoción das condicións que promoverá a igualdade e supriman todos os obstáculos que impidan así como a eliminación de todas as formas de discriminación das mulleres en Galiza. Instar a Xunta de Galiza a impulsar un novo marco regulamentario e orçamentario incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co objetivo de reforzar e ampliar a rede de CIN, facendo especial énfasis na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existe, como lle acontece na nosa área de influencia. 4. Contratar un técnico ou técnica de igualdade para o Concello de Gondomar. Simplemente unha aclaración para facer unha confusión co objeto de darle unha resposta. Dos últimos 3 lustros, por que? Distintas crisis económicas, creo. A violencia de género ten que ver con aquí vostede que constatamos a ineficacia das políticas públicas en consecuencia das crisis que vivimos nos últimos 5 lustros, por crisis económicas. O sea, que a consecuencia da crisis económica é violencia de género. A consecuencia da crisis económica, unha das consecuencias da crisis económica é precisamente o machismo. Entendo como que ya vamos. Non está ben redactado e disculpa, pero creo que está perfectamente redactado. Eu quería saber os 5 lustros. Sabe, non? Sí. Moi ben. O que me gustaría saber é porque se fala sempre desde o 2009. No, xa, pero que só sei. Por iso facía eu a pregunta, porque se seco. A lei de igualdade publicada no 2008 fixo unha tal e a partir do 2009 foi cando, según datos do INE, se pensou a violencia de género e logo aumentou progresivamente a nivel estatal. Pero do período do 2005 ao 2009 nunca se menciona, non sei por que será. Pois, por iso precisamente será a pregunta por que facía eu dos 3 últimos lustros para saber que había unha intencionalidade única, exclusivamente política e partidista. Dito isto, política partidista, acabo de decirlo, non me poño esa cara. Dito isto, e digo vostede, nosotros estamos en contra, evidentemente, do machismo, absolutamente ao 100%, a ver se nos entendemos. Non obstante, mire vostede, se quere, non somos quen para instarlle a Xunta de Galicia, pero se quere instarlle a Xunta de Galicia, ten uns parlamentarios, o Bloque Nacionalista Galego aquí no Parlamento, para instar o que queira. E para instar, en este caso, que tamén depende moito das políticas a nivel estatal, o Bloque tamén ten un representante ali que vota sempre a favor, e, por tanto, tamén creo que debería, de alguma maneira, instar ao Goberno Central se que considera oportuno facer políticas tamén contra o machismo. Dito isto, eu non sei se preguntei a vostede se quería decir algo. Non dá nada que decir. Moi ben. Dito isto, se adelanto que nós tomamos a votar en contra, precisamente por utilizar partidistamente e máis políticamente todas as cuestións que se presentan aquí. Nós non estamos para defender a ninguén, estamos aquí para andar acusando a ninguén. Nós temos a obligación de defender os intereses do Concello de Abegondo e dos seus cidadáns. Vostede pode facer política que considere oportuna, o seu partido, nós non. Vostede que faga a política que considere oportuna. Quere dicir algo? Non. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Siguiente moción. Ten a palabra. Esta moción, unha moción moi semellante a esta, trouxena en novembro, volvo a traer agora porque volveron a chamar aos traballadores. Claro, o alcalde tamén en novembro puxo en duda que houve unha reunión cos traballadores, houve unha reunión de 7 persoas, pode poñer en dúbida todo o que queira, pero bueno, ala vostede. Perdona, pero o sindicato de só ten unha representante en opción. Eran 7 personas. Eran 7 personas. Por favor, vamos. Eu continuo a minha moción. Esta moción chamaronme outra vez para presentala. Esta moción foi ao Parlamento, esta moción foi á Diputación, e o PP votou en contra en todos os sitios. Foi o aquí e tamén votou en contra.
Trátase dunha institución que está no Concello de Gondo, unha institución de prestixio, renombrada, con procesos de investigación. No. Por favor, lea, por favor. Pero vamos a ver, poder ir. Señor secretario, as mocións podes presentar como me dá, verdad? Perdone, vostede, no último creo que acordamos 5 minutos como moito para cada... Si quere leer a moción, lea. Agora, se quere entrar, cando chegue un momento de debatir, se quere debatir despois algo máis, se debatirá. Lea a moción. Teño que lela ou podo presentala como queira? Sí, se non quere lela, pode presentala como queira. Venga. Sí, xa lle contesto eu. Nada vai ler, venga, dígame. Bueno, esa moción, precisamente, chamaronme para que volver a traerla. Recuerdo un pouco o espírito que empezou o goberno de Redondo para que presentou en novembro, e despois vai recollendo que se presentou no Parlamento e que se presentou na Diputación. Aquelas reivindicacións que se presentan desde o CIAN. Teño o micrófono apagado. O CIAN é unha institución de reconocido prestixio que pode, se sigue nesta situación, desaparecer simplemente porque non hai interese político por manter esas instalacións como debe ser. Despois créase un banco de xermoplasma que supostamente sería unha revolución, pero que non se están utilizando as instalacións porque non están dotadas, e a dotación que hai de cámaras non é adecuada para a conservación das sementes, porque además as sementes como caducan hai que estar constantemente renovándoas, non é adecuada porque non controlan a humidade. Tamén parece ser que é unha obra que está feita parte dela, pero non concluída completamente, cando o Xunta dixo que se iba a concluir. E claro, a nós o que nos chama moito a atención é que non se invirta nesta institución que realmente é importante para o Concello. Leva aquí tantos anos como os que teño eu, 50. Creo que debería continuar. Igual que nos importa o fútbol e dar prestixio ao Concello, esta institución tamén dá prestixio ao Concello e deberíamos defender. Entonces, o Benara trae esta moción onde sometemos a acordos os seguintes puntos. Instar a Xunta de Galicia a dotar dos medios e recursos suficientes para poñer en marcha un plan real de recuperación do propio Centro de Investigacións Agrarias de Malagón do CIAN, facilitando a continuidade e a reposición do personal investigador e técnico. Demandar a Xunta de Galicia un compromiso real cunha partida orzamentaria que permita renovar, actualizar os equipamentos dos que dispón o centro, maquinaria agrícola, instalacións agrogandeiras e medios necesarios para o normal correcto desenvolvemento das actividades do CIAN. Terceiro, que fagan os trámites necesarios para concluir as obras do Banco de Xermoplasma do Centro de Investigacións Agrarias de Redondo, así como que o Concello de Redondo informe do estado do expediente de licencia de fin de obra do mesmo. 4. Que dote de material necesarios e instalacións para que poda albergar o Banco de Xermoplasma. E 5. Solicitar á Xunta de Galiza a renovación da xerencia do propio CIAN a fin de garantir unha xestión transparente e participativa de todos os axentes implicados na correcta xestión do centro e de todos os proxectos de investigación e desenvolvemento rural vencellados ao labor realizado polo persoal do CIAN. Vamos a ver, que yo vou responder tal como está o tema da licencia, porque efectivamente sabe perfectamente tal como escribiu a licencia de fin de obra, evidentemente da primeira fase de que se fixo, está pendiente precisamente da licencia de primeira ocupación que o solicitaron. En este caso, a Xunta tendría un problema co tema de catastro con respecto á finca, a presentar unha documentación onte, e polo tanto, calculo que nos próximos días se lle dará unha licencia de primeira ocupación ao que está feito, e logo despois o resto, que é unha obra menor, evidentemente solicitaron o que se chama a comunicación previa, evidentemente xa poderán facer as obras nos vindeiros días. Con respecto a conforme está o Banco de Xermoplasma, que é para conservar precisamente as sementes e que no futuro haxa aí un sitio onde conservar as sementes autóctonas, que ten unha boa xestión por parte, neste caso, de Ancora da Xunta de Galicia, e creo que pode ser unha boa realidade dentro de pouco tempo, creo que sería bo.
Con respecto a que desapareza, home, a manifestación esa entenderá vostede que non estou de acordo con ela. O Bloque pode pensar o que considere oportuno e pode pensar o que desapareza. Iso é cuestión do Bloque, máis dos traballadores ou quen lle dixo que lle dou esta información. Mire, algo de eso sei. Evidentemente, claro que o prestixio dese centro era moi elevado, sobre todo nos primeiros anos en que empezou a funcionar. Pasaron outros gobernos por aí, e non se crea vostede que fixeron moito por ele tampouco. E algúns dos que estaban con vostede tamén formou parte dese goberno. Vamos a ver, o Centro de Investigacións Agrarias, en vez de tanto politiqueo que o hai, en vez de salir de aí conselleiros ou directores generales que saliron, pois non lo sabía vostede, que se dedicaron á política, eu xa cando estou de conselleiro quixen facer, non me dou tempo, un centro como o que hai en Navarra, que é un centro dedicado precisamente a investigar, pero eu non quería que eran pagados eses doutores, pero non que se dedicaran ao politiqueo e á política activa. Evidentemente, isto que me está dicindo vostede é certo que presentou o Bloque Nacionalista nas Diputacións, na Diputación da Coruña, perdón, e tamén foi algún representante ao Parlamento, traballadores, en horario de traballo, allí, evidentemente, tamén a presentalo algún traballador. Eu vou dicir que el si tiene esa información. En horario de traballo, allí a facer a súa política. Entenda vostede que, efectivamente, todo o mundo ten dereito a opinar o que considere oportuno. Particularmente, eu como alcalde e a corporación que eu represente, estamos insistindo de que efectivamente non temos medios, pero tamén ten que haber vontade, evidentemente, de facer algunha proposta. Eu pediría aos traballadores dese centro que me fixeran unha proposta do que facer nos vindeiros anos para intentar buscar unha solución. O único que me pediron foi dimisións, e nombramento dun xerente ou dun director, e que sea este o director, nada máis. Evidentemente, como comprenderá, non é a nosa función a de poñer xerentes nin de quitalos, non é de instar a Xunta de Galicia, sabrá o que ten que facer, igual que no seu momento o fixo o Bloque cando gobernou o Centro de Investigacións Agrarias. Evidentemente, non lle viu ninguna cousa do outro mundo cando gobernou o Bloque. Bueno, evidentemente ten todo o dereito a protestar ahora que non está, cando estaba non dicía nada, pero ten todo o dereito do mundo, porque a todo isto, pois se non o sabía, eu xa escoitei algunha conversa de que o Bloque había sido responsable de trepaio legal, e é mentira, porque foi este señor que o quería levar para Lugo, para o Cetal, o anterior conselleiro que fora dai do Centro de Investigacións Agrarias era Francisco Sineiro, que quería levar para Lugo, e veu para aquí, este que estaba de conselleiro. Por tanto, falar de oídas está moi ben, pero deste asunto, precisamente, algo saberei. Por desgracia, non hai moita xente traballando aí da Begondo, solamente está na limpieza na oficina, os traballadores capataces e toda esta xente, e había xa non queda ninguén. Eso non quere de que non defendamos precisamente o Centro de Investigacións Agrarias. E máis, vou trasladar outra cuestión que vostede, como evidentemente espero que non saiba, é que non informaran. En Buenos Aires hai un centro similar a este, que foron financiados todos polo Banco Mundial, que ten a súa sede en Washington, cando foron aquelas obras tan extraordinarias que foi a época de Marshall, de que evidentemente se financiaron varias instalacións deste tipo, incluído a de Buenos Aires. Aquela non é que este peor, está moitísimo peor, aí xa non hai nin traballadores, está abandonado. É certo que teñen que actualizarse, pero temos que actualizarnos todos, non solamente as instalacións, senón tamén os profesionales, como eu, ou como vostede, ou como calquera doutora, como non se actualiza na medicina vai fastidiada. Todos debemos de aportar, non sempre estar protestando. Protestando está ben, e hai que entenderlo como tal. Pero mire vostede, volvo a insistir no asunto, vostede ten a súa maneira de facer política, e parece ben, eu respeto já, de defender o que lle dicen os do Bloque, ou da CIGA, ou de quen considere oportuno vostede, e traerlo aquí. Non se eso na nosa práctica da política, non traemos mocións do PP, polo que vexo que soy tampouco. Pero vostede ten todo o dereito do mundo a facer política aquí, donde teria que facer do outro lado. Pero vostede ten todo o dereito, nós tenemos o dereito de poder contestar. Con respecto a ese asunto, ten algo que dicir máis?
En que outro lado teñen que facer política? Aquí, eu creo que o elixiron para representar ao povo de Begondo, non ao de Galicia. Pero vostede ten todo o dereito do mundo de traer para aquí de Galicia o que queira. Todo o que queira. Eu, se trouxera algo que non traemos ninguna moción, traería algo do pueblo de Begondo, con respecto á cuestión do povo de Begondo. Agora, se vostede quer traer a guerra, quer traer o Centro de Investigacións Agrarias, ou quer traer a Cuba, pode traer, eu podo traer que lle dé a gana. Estou dicindo que non é a nosa maneira de facer política. A nos interesan os asuntos do povo de Begondo e vamos a defender o povo de Begondo por enriba de todo. Evidentemente tamén estamos defendendo o Centro de Investigacións Agrarias. Home, nós non queremos que desapareza. Se o bloque quere, mencionou vostede, non eu, o de desaparecer, non o dixen eu, dixo vostede. Nós non queremos que desapareza. Pero dixen o bloque quere que desapareza. Non, falou vostede de desaparecer. No, parece que está dicindo que o bloque dixo que quere que desapareza. Dixo vostede, eu non dixo que está en perigo de desaparecer. Non que o bloque dixo. Vale, bueno, porque dixo que estaba en perigo de desaparecer foi o bloque, ou é vostede. Está en perigo de desaparecer. Eu estou dicindo que non. Vostede, o bloque, dice que está en perigo de desaparecer, parece ben. Eu estou dicindo que non. Vamos. Home, que quere que diga? Pois, se considerara que estaba en perigo de desaparecer, diría o tamén. Pero o que dixo foi vostede. Ministra, a vou dicir unha cousa. Eu non só fago política aquí. Eu fago política na rúa, fago política no meu día a día, fago política sempre porque a política é aquilo que interesa á sociedade. Fago política sempre. Vou a moitas manifestacións destas mocións que traigo aquí, e hai xente de Begondo. Curiosamente, hai xente de Begondo nesas manifestacións, curiosamente. Tamén, cando falo a xente de Begondo, non sei se moi bien por dicir, por ben ou por mal, tamén me din que está ben que trae estas mocións, e vou a seguir traendo. Pois me parece moi ben. Eu a última vez que fui a unha manifestación foi ali, cando foi o tema da capitalidade de Galicia, que iba para Santiago. Ali na Avenida de Rubí dei un pelotazo dos guardias civiles da policía que había aquí no Lombo, e xa non volvían a ninguna. E agora se vou a alguna, vou dicir, home, ten que ver ca guerra. Digo que a mellor pode resultar interesante a vos. Nunha ocasión, o representante de Comisións Obreiras da Bisbarra, non sei se da Coruña, chamou para ir a unha manifestación para defender a fábrica de armas. Ele traballaba un primo meu, e si traballou, fai pouco se jubilou, e daquela fomos a Coruña a facer unha manifestación para defender a fábrica de armas. Bueno, non debe resultar moi boa porque ao pouco resulta que tamén quedou fora a fábrica de armas cerrada. Pero antes de que a cerrara, o mismo, se quer digo o nombre que se chama Carrillo, o secretario xeral de Comisións Obreiras, volve a chamar porque había unha manifestación contra a guerra. E volve a dicir, non esa a manifestación contra a guerra. Contra as armas, claro. E dixenlle, oi, se mira unha cosa, pero ti non eres o mesmo que me pediu que fora a defender a fábrica de armas. Sí, e logo a fábrica de armas a que se dedica? A fabricar armas. E daqui está metiendo ahora que o da fábrica de armas que resulta que non agarrou as armas para que as queredes. A poñelas de adorno, para telas aí de objeto de adorno nas casas, ou é que son para ir á guerra os soldados, ou para matar a xente. Porque se os soldados e os exércitos están para ir de resor ou alguna historia de vacacións por aí, porque a mí fai gracia cando escoito ás veces. Sacamos os soldados de Irak porque aquí hai, cuidadito, pode caer algúns soldados para que están para lucir o traxe, para que están os soldados, bueno, con resumidas cuentas, que a mesmo argumento que utilizou para defender a fábrica de armas, volveu a utilizar, mira, non me tomes o pelo. Pois exatamente, que me tomes o pelo. Eu xa estou cansado, xa teño moitos anos como para escoitar tonterías, e a hipocresía xa teño moitos anos para escoitar cousas hipócritas. Por lo tanto, nesas guerras a min, como comprenderá, non me vai ver. De verdade, o sinto, e que animo moito que teña vostede ainda esa ilusión, e dir, mire, por certo,
unha anécdota tamén. Onte non sei onde escoitei, onte, viña de viaxe de Aragón, que estaba defendendo a PAC en Calatayud. Escoitei que na ría de Muros, na ría de... Me acordo que morrían os peixes, os bivalvos, que son os berberechos, as babosas, e por aí adiante. O 80%. Si, o mal que non é Altri, porque daquela xa morrían un 100%. Bueno, pois, por culpa de Altri non é, que houve manifestacións de Altri. Morreron os bivalvos. Non hai bivalvos que tal, pero atendo un momentiño. Confunde a ría de Muros con a de García. Bueno, a de García, da igual, a de Muros é de García, damos mismo. Vai vostede a Carril e verá a mortandade que hai, dá absolutamente. E mire vostede unha cousa, vostede sabía que García está do outro lado? Acaba de corrixir. Vostede sabía que García está do outro lado? A ría de Muros non? A ría de Muros non, me estou referindo a ría de Pontevedra, me estou referindo. Bueno, pois sei mal, o de Muros non, perdón. Bueno, pois ali, o rectifico. Bueno, pois morreron igual. Na ría de Pontevedra morreron exactamente o mismo. E hai un problema, que non é individual, por certo. Dito isto, acabamos esta, non. Vostede ten algo máis que dicir? Non. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Siguiente, que ven sendo decreto da alcaldía de Ara, se superan robos e preguntas. Ten algo que decir? Ten algún robo? Venga. Moi ben, veña, rápido. Dende o Venera de Bondo hai uns meses que vimos observando que na estrada que une Montouto con Carral e que transcorre por Figueroa a Sandós ten un anaco importante, aproximadamente de Igrexa Sandós até a Torre de Figueroa, que carece de iluminación pública. A que se debe esta anomalía? Bueno, pois... Non sei vos contestando. A primeira. Bueno, pois trasladaremos a petición, porque esa estrada da Diputación, como vostede, o Bloque tamén está gobernando a Diputación, trasladaremos a carretera estrada en algúns sitios poñen, ou onde hai travesías poñen, trasladaremos e vamos trasladar ao seu grupo para que teña constancia. Secretario, trasladar a Diputación o alumbrado que ven desde Carral a Montouto. Venga. Que é o único cacho que está sin luz. máis unha vez, após de xa ter preguntado isto mesmo en diversas ocasións, sen resposta por parte da alcaldía, reconcamos na pregunta. Ten o Concello plan de igualdade de protocolo ante acoso? No caso de non telo, iniciou algún tipo de negociación cos e coas representantes dos traballadores e traballadoras para a súa elaboración? Reitero a petición aos servicios sociales que se encargou a ver se non algo. Siga. Unha vez que a alcaldía, gracias ao Benasa, coñece da existencia e localización da Ponte das Táboas, ten o Concello algún plan de recuperación deste elemento do patrimonio? Ponte das Táboas? Pois home, se é Ponte das Táboas non entre Carral e Redondo. No río, no Mero. Bueno, pois eu digo a ver se temos algún inventario municipal, alguna ponte que sea de Redondo no río Mero e que non sea de Carral, porque a parada será tamén nosa, supoño. Siga. Dice de Redondo. En diversos plenos, o señor alcalde, após de venir a solicitar un parque infantil e un circuito biosaludable para as inmediacións do Centro Social de Montouto, dixo que os elementos que formaban este espazo público estaban na nave do Concello para a súa pronta instalación. Atendendo ao anterior, que xa pasaron varios anos dende a primeira solicitude, onde se atopan esos elementos que iban a conformar ese espazo público? Home, se eu dixen que estaban almacenados, se eu dixen eso, pois dixen mal,
eu non recordo haber dito isto, se está en alguna acta, pois evidentemente, por favor, me faga chegar, que entonces terei que rectificar e dicir que mentín. Neste caso concreto, perdón, estou dicindo que se vostede ten constante de que dixera isto, sí, lle puiden haber dito que estaba encargado o técnico de mantenimiento de buscar o tema das bueno, creo que éramos igual que había outra cousa, que por certo estou esperando todavía, das mesmas peticións, sigo esperando, ainda que temos presuposto para facelo, a autorización e a solicitude do Arzobispado de Santiago con respecto ao... E agora si hai presuposto, hai no presuposto que diante da Iglesia, aquel curruncho que hai diante da Iglesia. Seguimos esperando todavía, e temos presuposto a darlle a subvención ao Arzobispado, por certo. Aí Facemos, señor Parro, iso que falaba con vostede, non, falar, sí. Eu falar, tamén estamos falando vostede máis eu, pero eu non vim aquí a solicitude todavía. O señor Parro pode tratar, que non hai problema ningún. Da fai pouco tuve con el. Dito isto, evidentemente, pois os materiales eses, volvo a preguntar, non sei se Carlos anos, pero volvo a preguntar a Cachino onde están os, digo, o técnico de mantenimiento onde están esas tercios que efectivamente se colocou en outro lado. Que creo que algúns están colocados nunha pista en Mabegondo, pero bueno, venga. Outra pregunta. Ten o Concello algún plan para garantir a accesibilidade universal no horario do CEIP San Marcos? Non iso, que non entenden. Si ten o Concello algún plan para garantir a accesibilidade universal no horario do CEIP San Marcos? Que é iso da universal? Os que hablas que non podes acceder a elas se, por exemplo, te sellan as rodas. Home, agradezo moitísimo que me faga a pregunta, de verdad. Pero bueno, pues non sabía, ainda que ás veces nos excedemos, como agora no patio, vamos a sacar módulos e a facer un terrario para os nenos. O centro de San Marcos é competencia da Xunta de Galicia. É curioso que me inste a Xunta de Galicia en outras cousas, en isto que non me pida que inste a Xunta de Galicia, porque, como comprenderá, nós o único que temos sería un mantenimiento do centro de secretario, non. O mantenimiento é máis a consejería e a limpieza, pero despois non temos competencia. Home, si hai que poñer, eliminar as barreiras arquitectónicas, que me parece, claro, eu trasladarei a Xunta de Galicia se hai algunhas que penso que hai un par delas que se conservan todavía que están no alto, de efectivamente que poñan un elevador ou un ascensor, pero obviamente trasladaremos a Xunta que é competente. Que máis? Está en contacto co Concello coa Deputación da Coruña para solicitarlle que repare as fochancas que hai no rollo de calle San Andós, Estrada Montocarral? Pois mire vostede, se se refire en San Andós, home, o técnico o aparejador si xa chamou por reiteradas ocasións para que o solucionara. De momento parece que non están solucionadas. Pero bueno, de paso que lle pido o tema da iluminación da estrada, pois tamén lle pidirei que lle mando ao seu grupo ou ao grupo socialista. Mandaremos. Terá algo máis poder que a min, eu non teño máis. Non me entendo. Pero nada máis. Pois parece que representa o bloque de Diputación máis en Galicia que pide para toda Galicia. O sea que quere que lle diga? Porque os nacionalistas son de esquerdas tamén. Pero vostede é de esquerdas. Non sabía, non, perdón, eu non sabía, estou preguntando, dixo usted que eran de esquerdas, nacionalistas eran de esquerdas, logo cando foi o nacionalismo de esquerdas, algunha ocasión? O nacionalismo tamén non é de esquerdas, señor alcalde. Bueno, esa é a cousa súa, eu non vou entrar, estou preguntando se conoce algún nacionalismo que sea de esquerdas, conoce algún nacionalismo que sea de esquerdas. Franco non creo que fora de esquerdas, era nacionalista, a ver se nos entendemos. E creo que Mussolini tamén era nacionalista. E non creo que fora moito de esquerdas. Pero bueno, vostede pode dicir que o nacionalismo de esquerdas. Junts, e máis o goberno de Cataluña, non creo que fora moito de esquerdas o o PNV tampouco. Pero vostede pode ser do que considere oportuno. Algúnha pregunta máis? Digo...
Mire, que yo he conocido a moitos nacionalistas que do Opus, por si acaso non sabía. Chega. Do bloque, Vale. Debido a que, segundo informa o Concello, tanto nos plenos como a veciñanza que chama ou pregunta de xeito presencial, non dotan os centros sociais de produtos de limpeza ni de aseo persoal porque hai moitos roubos dos mesmos, non sabemos se por desleixo ou falta de control por parte do Concello, solicitamos que se doten os centros sociais de armarios con pechadura onde poder agradar estes elementos de limpeza e higiene, de xeito que o a solicitante da chave do centro tamén será da chave do armario de limpeza, polo menos a que haxa unha ordenanza clara do uso, solicitude e mantemento dos centros. Pero non unha pregunta. Me parece correcto. Ve? Hai cousas que son razonables. Hasta vostede presenta algunha cousa razonable. Que compren uns armarios, aqueles centros onde haxa ese problema e que se coloquen e lle a chave a que non vai a utilizar. Ten algunha pregunta, algún rogo? Atendido o seu rogo. E algo máis que tal, non, porque levantamos a sesión.